aprendemos moitas cosas de piratas. Os piratas eran bandidos do mar. Robaban, saqueaban e cogían cofres, ropas, medicinas e especies. Os piratas abordaban galeóns porque eran lentos e moi grandes, porque tenían moitos tesouros. Para abordar os galeóns usaban la galera que tenía velas e remos, la balandra que tenía un solo mástil y el bergantín que tenía 2 mástiles. Eran barcos pequenos moi rápidos. Os barcos dos piratas eran de madeira. No casco llevan os cañóns. Tienen un timón para conducir el barco. Teñen velas de tela. É unha bandeira de piratas, de cor negro e vermello. O camarote que é a habitación do capitán. É o único que ten cama. Os outros piratas dormen en hamacas. Tienen 1, 2, 3 mástiles. O palo maior, lo medio do barco. O palo de trinquete, la proa, el pano de mesana, la popa. Na proa do barco hai un pau que se chama bauprés. É o mascarón que é unha figura, unha sirena ou un dragón. Cofeta arriba dun mástil. Sirve para vigilar con un catalejo los barcos que pasan cerca. El ancla sirve para parar el barco. As persoas que van do barco forman unha tripulación. Dentro do barco hai varios traballos. O capitán é o que manda dentro do barco. O timonel que conduce o barco. O cocinero que hace comida. O médico que cura as feridas despois do combate. O carpintero que arega e barco. O artilleiro é o que prepara as armas para o combate. O vixía desde a cofa para ver se algúns barcos están cerca deles para atacar e roubarlle os tesouros. Os piratas máis famosos. Annie Bonny foi a primeira chica pirata. El Capitán Garfio, que es de los dibujos de Jack, que le comió la mano el cocodrilo TikTok y lleva un garfio. Benito Soto naceu en Pontevedra. Cruzou o mar nun barco, tirou o capitán e puxose el de capitán. Pintou o barco de negro e chamoulle Burga Negra. Foi o último capitán do Atlántico. O capitán Barba Negra llevaba muchas pistolas y espadas encima. Le llamaban el demonio, porque cuando iba a abordarse encendía mechas lo pelo.